E, finalmente, señorías, felicitar a todas as persoas que levan anos loitando polos dereitos, loitando e defendendo a sanidade pública, a educación, contra as estafas da banca, das preferentes, desafiuzados, preferentistas, en definitiva, a todas esas persoas que non aceptan as injustizas nin a estrategia do medo e a represión. Decirvos que sodes o orgullo e a dignidade de Galiza. Sodes un exemplo que nos dá forza. E hoxe quero lembrar aquí, precisamente nesa forza, palabras de Dilma Rousseff. É preciso ter grandes soños e perseguilos. Soñar e perseguir soños é exactamente romper o límite do posível. Nós imos a seguir soñando e defendendo os nosos soños. E decimos que non é utopía defender unha Galiza con capacidade para decidir, non é utopía usar a nosa lingua con normalidade, non é utopía pensar nunha Galiza sen emigración e igualdade, porque, como ben lembraba o noso portavoz nas palabras de Castelao, a política non é xestionar a miseria, a política é dar arelas e vida para prosperar. Moitas gracias. Gracias, señora Pontón.